Buenas tardes a todos. Aquí a otra nueva sesión de los martes de la Academia. Como sabéis, este martes está dedicado al tema de a Galicia do século XXI, que nos va a impartir nuestro compañero de la Academia, Antón Álvarez Sousa, en donde nos va a relatar, como él dijo, sin PowerPoint, lo vamos a tener aquí delante hablando, sobre bueno, cómo afecta los diferentes factores de cambio que están sucediendo a nivel global, cómo afecta más concretamente a la sociedad gallega, como es el cambio climático, la inteligencia artificial, el envejecimiento, etcétera. Hay muchas más cosas que nos va a hablar Antón. Bueno, antes de darle la palabra, voy a hacer una pequeña reseña del currículum de Antón. Como sabéis, Antón es catedrático de Socioloxía da Universidade da Coruña, especialista en planificación e xestión do turismo, estrutura social e cooperación ao desenvolvemento, sendo autor de gran número de artigos e libros en este campo. Dirixiu múltiples proxectos de investigación e tamén proxectos de asesoría para distintas empresas e institucións, destacando a súa labor en transferencia do coñecemento. Na actualidade, Antón é decano da Facultade de Socioloxía da UDC e con anterioridade ocupou distintos cargos como director do Servicio de Asesoramento e Promoción do Estudante, coordinador do Máster en Planificación e Desenvolvemento Local e coordinador do doutoramento en Dirección e Planificación do Turismo. Ademais, ocupa cargos noutras institucións, como presidente da Asociación Galega de Socioloxía e presidente do Grupo de Investigación de Ocio e Turismo da Federación Española de Socioloxía. Recibiu o primeiro premio de investigación á área de Ciencias Xurídico-Sociais da Universidade Complutense de Madrid e, en canto á súa labor de difusión do coñecemento, é fundador da Revista Latina de Sociología e forma parte do comité científico de distintas revistas españolas, europeas e latinoamericanas. Antón, cuando quieras, sí. todo bueno, tuyo a la pantalla. Moitas gracias, Alicia, por esta presentación. Gracias aos asistentes por estar aí para escoitarme sobre temas relativos a Galicia e a súa actividade respecto a grandes cambios que está a sufrir esta sociedade. 10 grandes cambios que está a sufrir esta sociedade podemos centralos na digitalización, no cambio climático e a transición ecolóxica, no envellecemento da poboación e as migracións, na posmodernidade, o lecer, o estrés, a saúde mental, na pobreza e a exclusión, na ordenación do territorio, a gobernanza multinivel, a sociedade do risco, a igualdade de xénero, a globalización cultural e a morte das linguas. Como está afrontando estos temas Galicia? Como está afrontando estos cambios? Daremos unha serie de pinceladas sobre distintos aspectos nos que se están afrontando estos cambios e logo, si queredes, ao final, ao rematar, profundizamos en algúns deles. Respecto á digitalización, hoxe non pode entenderse a sociedade, non pode entenderse a produción, non pode entenderse o consumo, non poden entenderse as nosas relacións sin ter en conta o tema da digitalización. E para iso fai falta, sin dúbida algunha, unha alfabetización digital. Como estamos en Galicia? En Galicia estamos un pouco por arriba da media europea, pero un pouco por abaixo da media española. A Unión Europea para este ano 2025 considera que deben de ter un proceso de alfabetización como mínimo o 70% da poboación de 16 a 74 anos. Galicia está preto de acadala. Imos ben, polo tanto, pero fai falta un pequeno empuxe. Respecto á ordenación do territorio e dos organismos que controlan o territorio, no pasado foronse creando unha serie de institucións para levar a cabo as nosas accións no territorio. Na actualidade, considérase por parte de moitas persoas que son demasiadas as organizacións que temos, que a veces sobraban algunhas delas.
ao marxen das que están por arriba de Galicia, no tocante o que está dentro de Galicia, hai quen considera que por abaixo das organizacións autonómicas da Xunta de Galicia serían suficientes con unhas organizacións comarcais, que si ben no pasado xa se levou a cabo un proceso de comarcalización e que logo ese proceso volveuse atrás por distintas circunstancias, segue a pensarse que determinados organismos, como por exemplo as diputacións, están de máis, que existen demasiados concellos e que eso dificulta incluso a veces a prestación dos servicios, e, por tanto, hai quen considera que a nivel operativo chegaría co goberno autonómico e logo cunha serie de comarcas, de grandes comarcas, e a nivel expresivo para a relación das persoas por abaixo delas estarían as parroquias para as relacións máis expresivas das persoas, pero non para as operativas de prestarlle servizo. Esta ordenación é distinta nos distintos aspectos territoriais. Hai quen considera que se está levando a cabo un proceso de xentrificación que está dando grandes problemas. E esta xentrificación ven dada fundamentalmente por dous grandes factores. Un deles, por a polarización das rentas, e as persoas con grandes rentas están volvendo ao centro das cidades e das vilas e están expulsando a persoas que se quedaron a vivir ali. E, por outra parte, o proceso de turistificación, que está afectando a moitas zonas do territorio mundial e, en concreto, a Galicia. Un proceso de xentrificación por a turistificación, por tanto, que está dando lugar a moitas queixas e que hai que, de alguna forma, actuar sobre ela para controlar. Pero non todo o territorio galego está igual, senón que existen grandes diferencias entre o que podemos considerar o arco atlántico, o eixo atlántico e o resto de Galicia. No eixo atlántico estás a dar unha dinámica productiva moi importante, sin embargo, no resto do territorio están a ser necesarios apoios para que as persoas teñan unha vida digna. A parte dese eixo atlántico, a veces fálase tamén dun eixo interior. Ese eixo atlántico partiría de Ferrol, pasaría por Coruña, Pontevedra, Santiago, Pontevedra e Vigo, unha S invertida, verdad? Teríamos outra S, que sería a que partindo de Ribadeo pasa por Lugo, Ourense e sale por Verín hacia Portugal. Pero esa outra S é unha S engañosa, posto que é unha S que se pode centrar máis que na productividade, no atractivo da poboación, pero non foi unha poboación que fose ali para ser productiva, senón que é, na maioría dos casos, unha poboación que escapa do rural para marcharse ás vilas e cidades a buscar unha serie de servizos, pero cando o rural deixe de seguir emitindo esa poboación que busca esos servicios, vai a deixar a dinámica de poboación que se move cara a estes territorios. No tocante aos sectores productivos e a forma como se levan a cabo, estáse a requerir un pacto verde para a descarbonización da economía e a estrategias organizativas para leválo a cabo. No pasado, deronse estrategias productivas e organizativas e de determinado tipo de organización de Galicia que, máis que estar feitas desde Galicia e por os galegos, dígase, por exemplo, a produción enerxética, estaba pensada desde fora para producir en Galicia e transportalo a outros sitios. Na actualidade, co proceso de descarbonización, hai quen considera que se está dando procesos similares, que Galicia non é capaz nestes momentos de articular un sistema organizativo propio que leve a cabo un proceso de descarbonización que favorezca fundamentalmente, en primeiro lugar, a Galicia. É, por tanto, necesario pôr en marcha uns procesos organizativos que leven a cabo este proceso de descarbonización e produción en Galicia e dende Galicia, donde prime fundamentalmente o galego.
Outro dos sectores importantes é o do turismo e as grandes estrategias que se están a tomar. No turismo, as estrategias que se están a levar a cabo a nivel global son fundamentalmente a sustentabilidade, é dicir, convertir o turismo nun sector que recalque na sustentabilidade dos seus territorios, a digitalización e, por outra parte, a monitorización dos datos. Estos terán que ser os grandes eixos sobre os que ten que centrarse os procesos de organización turística en Galicia. Pero, aparte desto, está un tema que xa antes falamos, que é o tema da turistificación e a xentrificación. A empresa máis grande de Galicia nos últimos decenios, sin dúbida alguna, foi o Camiño de Santiago. Tanto no tocante ao movimento financiero como no tocante ao proceso organizativo e as relacións culturais. Foi un sector e foi unha acción sumamente importante, pero na actualidade hai quen considera que o Camiño de Santiago xa está sendo demasiado, por parte de algúns críticos al menos, xa está sendo demasiado saturado e que é necesario abrir novas vías para que non se den un proceso de turistificación que leve a que determinada parte da poboación que vive en zonas do camiño que pode sentirse molesta por exceso de peregrinos conleve procesos de protesta como se están dando noutras partes do mundo. Fai poucos anos fíxose famoso un artigo que era as cidades onde máis odian os turistas, non? E que aquí en España foi o caso de Barcelona. Pero hai outras zonas onde está dando problemas e, por tanto, é necesario descentralizar ese turismo que estamos tendo e apostar por novas zonas que todavía non medraron alrededor do turismo. Outro dos sectores é o da pesca. Na pesca, e sobre todo na pesca artesanal e na pesca que está máis preto da terra, tamén se están dando graves ameazas das especies por accións que nos levamos a cabo tanto na beira-mar como en terra dentro e que se vai a través dos ríos e que, por tanto, é necesario levar a cabo un control do sistema que se está a producir tendo en conta as organizacións de pescadores. E que estamos a facer na educación? Na educación, si ben determinados territorios e distintas partes do mundo consideran que a parte desos procesos globais da educación é necesario ter en conta aspectos específicos dos territorios, en Galicia estamos replegados nas exigencias normativas a nivel estatal e non temos desde a formación uns procesos propios específicos daqui de Galicia que recalquen na nosa produción e na nosa identidade. Non somente no que é educación nos niveles obrigatorios, senón tamén a nivel de universidade. Estamos demasiado centrados no que se nos recomenda a nivel xeral e non levamos a cabo uns procesos propios de educación que fagan galego aquelo que é moi noso e que podría ser moi importante para a nosa productividade e para a nosa identidade no futuro. A sociedade do risco. Está a sociedade a vivir uns grandes riscos que nunca esperou que acontecesen e que, tanto a nivel económico, como a nivel de pandemias, como a nivel de cambio climático, como a nivel de grandes incendios, etc., nos están afectando. No pasado, estes riscos tiñan unha envergadura máis limitada, pero na actualidade, co cambio climático, por exemplo, en temas como incendios forestales, pódense producir grandes problemas no futuro se non estamos preparados para ele. A nivel de identidade, sin dúbida alguna, que o elemento máis importante da nosa identidade é a lingua. Se nos quitan a lingua, perdemos un porcentaxe moi grande da nosa identidade. E a lingua está entrando nunha longa agonía.
fai uns meses deronse uns datos oficiais do Instituto Galego de Estatística e foi moi sonado, sobre todo nos medios de comunicación, a problemática que existía. Pero non é algo que fose de repente, sino é algo que ven de vello e temos que cortar con esa decadencia e esa falta de dinamización da lingua, ou ser a nosa identidade e sentido de pertenza. Nesa situación de bilingüismo e diglosia que estamos a vivir, é necesario unhas políticas lingüísticas máis activas e intentar mirar como podemos romper coas xeracións e a fenda interxeneracional. A veces ponse o acento exclusivamente nas políticas lingüísticas, pero é que non é ese o único factor. O factor, se fose un problema de políticas lingüísticas, con cambiar a política xa estaba. O factor vai moito máis alá. O factor vai que hai unha fenda interxeneracional que fai que as novas masas de persoas que nos veñen atrás non tomen o galego como unha lingua que utilizan a diario, sino unha lingua que estudian e que moitos incluso odian por ter que estudiar. Por tanto, algo temos que facer para levar a cabo accións que corten con esta longa agonía da nosa seña de identidade máis propia. Outro elemento de identidade moi importante dos galegos é o humor. O humor, e dentro do humor a retranca, é algo que por o que nós tamén somos moi coñecidos. A veces en sentido jocoso, pero non ten por que ser. Por galego realmente temos unha certa sentido da ironía, esa sátira que existe a outro nivel e que é unha forma de sacarlle dramatismo a cousas que a veces son moi importantes e o afrontalo deste xeito danos forzas para levar a cabo enfrontamentos a cousas difíciles, verdad? E esa forma de facer o que temos o galego non entra, curiosamente, dentro dese aspecto negativo que na actualidade ten a posverdades, fake news, etc. Por tanto, é algo que nós seguimos conservando e que é moi importante. A nivel de diversión, o humor está relacionado coa diversión. A parte desa retranca da que falei, tamén temos algo propio que é a organización das festas e do ocio. No pasado, todas as aldeas tiñan unha festa. Na actualidade, si ben están a morrer moitas festas das aldeas porque están a morrer as aldeas, seguimos cultivando unha industria moi importante de orquestas e de actividades relacionadas cas festas, pero xurdiu unha nova que non había no pasado, que foron a dos festivais, que están a ser moi importantes en Galicia e que estánnos a dar a conocer fora de Galicia como son a Resurrección de Viveiro, o Son do Camiño de Santiago, o Festival de Ortigueira. É dicir que en torno ao ocio e a festividade estamos a levar a cabo tamén unhas novas tendencias que nos levan máis aló de Galicia. E que está a pasar ca poboación galega? A poboación galega, por unha parte, mantense estable. Temos máis ou menos a mesma población que tiñamos hai uns 30 ou 40 anos. Pero que pasou? Ao incrementarse a poboación de España, o que fomos foi perdendo peso dentro de España. Si ben en cifras absolutas dentro de Galicia, mantén certa estabilidade. Galicia pasou de ter un 10% da poboación de España fai uns anos a ter na actualidade un 6%. Perdemos, por tanto, inda que mantemos as cifras absolutas bastante ben, perdemos peso dentro de España. Pero que poboación temos? O problema non é o peso do volumen total de poboación das cifras absolutas, sino é o tipo de poboación que temos, que ten un elevado envellecemento. E esa poboación de que é resultado? Hai un crecemento vegetativo entre nacementos e defuncións que é negativo en Galicia. Pero frente ao que pasaba no pasado, fai unhas dúcias de anos, onde os galegos emigraban fora
agora o que estamos a facer é a recibir moitos emigrantes en Galicia. Emigrantes que nos ven fundamentalmente de Europa, de Asia incluso, pero fundamentalmente de Latinoamérica e tamén de Portugal. E na que se consultamos os postos de traballo tamén nos ven xente de África, en concreto de Marrocos, vennos xente de Asia, en concreto de China, que podíamos diferenciar distintos tipos de postos de traballo entre eles. As funcións que levan a cabo nos postos de traballo están como máis especificadas. Uns que se dedican máis ao mar, outros que se dedican máis ao cuidado de persoas e a hostelería, outros que se dedican máis a pequenos negocios, dependendo de onde veñan. Pero sí temos unha forte chegada de persoas de fora que están a suplir esa man de obra que temos en Galicia polo forte envellecemento da nosa poboación e tamén a veces por non querer cumprir determinadas funcións con profesións que non teñen moi boa sona entre eles. Pero esta poboación de Galicia hai quen considera que na actualidade todo o mundo está nunha situación axeitada, pero os datos dignos que tamén hai un importante núcleo, un importante volumen de poboación que está en unha situación crítica, unha situación que, si ben non é esa pobreza absoluta da que podíamos falar fai anos, de que non ter medios para levar a cabo o necesario, o básico para a subsistencia, non é esa, pero sí é unha pobreza relativa que comparativamente co que é o mundo de hoxe, pois ten certas deficiencias para satisfacer determinadas necesidades que hoxe son consideradas dignas de toda persoa no mundo desenvolto. Trátase, por tanto, de crecer en Galicia, pero redistribuindo ao mesmo tempo para que todo o mundo teña o necesario para esas necesidades que hoxe son consideradas como imprescindibles no mundo desenvolto. E a saúde mental, que pasa que as persoas, que a súa mente? A posmodernidade é un caldo de cultivo para os problemas mentais. E existen grandes problemas de saúde mental que mesmo en moitos casos levan ao suicidio e, cando menos, a unha forte medicalización. Unha porcentaxe moi importante de mulleres de Galicia estáse medicalizando para temas de saúde mental. E moitos homes, ao falar con eles, ao entrevistalos, non se medicalizan porque escóndense detrás dunha masculinidade, verdad?, que non queren facer aflorar as súas feblezas, pero teñen tamén graves problemas. Temos, por tanto, que levar a cabo non somente un cuidado físico das persoas, senón a nivel social, un sistema de relacións que faga que as persoas non se sintan tan necesitadas de entrar nestes procesos que moitas veces levan incluso ao suicidio. Podemos desde Galicia decidir sobre todos estes grandes temas que nos afectan. É difícil, posto que nós estamos dentro dun proceso de globalización e, cando menos, inda que non sea de globalización, de relación con España e con Europa. E os grandes problemas que preocupan en Galicia, moitas veces por a súa especificidade, deberamos ser nós os que vamos a Europa para desde ali poder ser os que propomos solucións para estes problemas. Galicia está pouco inmerso neste proceso de chegar a Europa para tomar decisións que nos afecten a nós favorablemente. E se ven algunhas delas, por exemplo, en temas de pesca no pasado, xa se fixeron apostas desde Europa capitaneadas por Galicia, deberamos intentar nesta gobernanza multinivel ter un maior peso naquelas instancias que nos van a repercutir, dígase o Estado español ou dígase Europa. Quería rematar, hasta ahora fixen unha labor moi descriptiva de determinados temas, de unhas pinceladas, pero quería rematar con un tema vendo desde unha perspectiva un pouquiño máis complexa.
Un gran teórico, como foi Engels, considerou que tres pilares básicos do capitalismo eran a familia, a propiedade privada e o Estado. Que está pasando con estes tres fenómenos en amplias capas do territorio galego? Non o mellor naquel territorio onde nós estamos máis inmersos deste eixo atlántico, pero sí nesa gran masa dese territorio galego que temos. Estánse dando unhas grandes alteracións. Respecto á familia, temos moitos concellos de Galicia que desde fai 10 anos non hai ningún matrimonio. Pero ningún, non un cada ano. En 10 anos, que temos estadísticas, hai moitos concellos que non tuveron ningún matrimonio. E outros, ao mellor, que ao longo de 10 anos tuveron un ou dous matrimonios. As familias deixan de ter o control, por tanto, desas zonas. E que pasa ca propiedade privada, o outro gran pilar? Cando falamos que as persoas que habitan nos medios rurales, un gran pesar que teñen é que aquelo por que eles loitaron durante séculos e que logo conseguiron as súas familias, saben que esta xeneración que ven atrás non é capaz de identificar as súas pertenzas. Cando eles morren, acabouse. Nadie máis vai a saber de quen son esas propiedades privadas. E que está a facer a outra pata, que dicía Engels, o Estado, posto que o Estado sería o garante de que esas familias fosen poseedoras desa propiedade privada. Os Estados están a legislar, falo do que consideran os veciños, non pensando neles, sino pensando desde sitios moi lonxe a eles. E así fanse reservas da biosfera, fanse parques naturais, as que eles nunca sentiron que ali tiñan necesidade de todo eso. Sinxelamente, algúns consideran, nós poderíamos pensar a nivel académico desde unha ecoloxía crítica ou un decrecemento, verdad? Pero eles expresan do outro xeito, consideran que son para favorecer a outros e para non deixarlle facer a eles, nas súas terras, aquilo que eles queren ou necesitan. É dicir, cargan que as consecuencias negativas do desarrollismo quen non as produce, quen ten esa propiedade. Por tanto, inda que teñan a propiedade da terra e algúns sepan deles, deixan de ter as propiedades sobre o que queren facer nesas terras. Estamos, por tanto, inmersos nuns procesos de cambio que podemos contemplar de unha perspectiva máis descriptiva ou máis profunda, pero que están afectando moi profundamente a sociedade galega. Vou a rematar aquí esta pequena exposición e se queredes que comentemos algún tema, encantado de comentarlo con vos. Gracias. Muchas gracias, Antón. Tocaste ahí muchos temas muy variados sobre la situación en Galicia. A ver, yo espero que aquí hay los panelistas, podéis levantar la mano los que queráis comentar cualquier cosa con Antón, y los que están fuera, que no sean panelistas, recuerdo que dejéis vuestras preguntas en el apartado de preguntas y respuestas, en la parte inferior de la pantalla. Bueno, aquí ya Juan Ramón Vidal, Romaní. Sí, ¿se me oye? Sí, perfectamente. Perfectamente, Juan Ramón. Antón, yo te veo muy pesimista. A pesar de mi avanzada edad, yo soy mucho más optimista que tú. Por ejemplo, lo de o que falaches das linguas. Eu, na vida, vin mellor adianto que o que temos no momento actual, non? E normalmente traballo co ordenador, como todos, claro,
Estou lendo todos os días en varios idiomas e despois falo como me fala. Se ven alguén me fala en castellano, pois falo en castellano, se me fala en español ou en galego, pois en galego. Os idiomas que máis ou menos podo controlar, pero os que non teño problema, os que non teño coñecementos, simplemente quito dun teléfono destes que vale 4 cans e teño traducción do chinés, do turco, de calqueira cousa o idioma que eu prefira. Así que eu non son tan pesimista en canto a... O que pasa é que é moito máis rico o mundo no momento actual e aínda vai a aumentar en canto ás traduccións simultáneas de calquer idioma en calquer outro idioma. Así que eu non son tan negativo, son máis ben positivo en canto a idioma, non? Recentemente estive en outros países que non teñen nada a ver co noso, e eu seguín falando no meu idioma e gracias a estes medios que están moi extendidos en certos países que tiñan dificultades o mellor para entenderse cos demais, están moi extendidos. Eu non vexo esa negatividade que tes, non? Outra cousa é que a xente aquí non quere falar en galego como quixerades algúns, non? Todo o día. Eu penso que hai que ter liberdade. Hai países como pode ser Holanda ou como pode ser Suiza que teñen unha liberdade idiomática e práctica non hai que restringirse a unha soa lingua. Hai que falar en cantas máis podas, porque, en certo modo, para min a lingua é unha maneira de facerme entender cos demais. E cantos millores modos teña de facerme entender cos demais, mellor será para min e para os demais, por suposto, claro. Así que non vexo esa negatividade que tes ti para a lingua. Eu vexo que imos adiante. O que pasa que hai que mover moitas cousas. O mundo cambiou moito desde que eu comecei a vivir hasta agora, pero moito, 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 que non pensaría nunca, non? Non quero falar do cambio climático porque aí sí que imos entrar en outras cousas. Restrinxome o tema da lingua. Bueno, si Alicia me da a palabra, Sí. Juan Ramón, non estou falando do meu sentimento, eso resérvomo para min. Estou falando do que son os datos obxectivos oficiais sobre o tema da lingua, verdad? Entonces, son cousas distintas. Unha cousa é que vamos no mundo onde a tecnoloxía nos axude a comunicarnos en distintas linguas, eso é un feito, e eso é moi importante e é moi bon, cousa moi, moi importante, pero eso non ten nada que ver co número de persoas que falan galego na súa vida cotidiana, verdad? Non por imposición, sino porque realmente falan e síntense galegos. E o que é certo é que está baixando o número de persoas. Fai anos, o mellor se discutía de se había algunha estadística que daba unhas cifras e outras, motivado por temas ideolóxicos. Pero na actualidade, ao marxen da ideoloxía, todos están de acordo na contabilización das persoas que falan galego a diario, que está baixando, o que falan da longa agonía, verdad? E, por tanto, eu non son pesimista, simplemente constato que existen esas estadísticas, que existe esa realidade e que, por tanto, debemos facer o posible por conservar eso que é moi importante para nós, a nosa seña fundamental e identidade, moi, moi importante. Pero non é unha cuestión de un sentimento de pesimismo propio, sino que eu son optimista e eu penso que isto vai a cambiar e pode cambiar e que non vai a pasar así, que non vai a morrer, pero que non vai a entrar nesa longa agonía, pero debemos de tomar medidas para que a situación se revirta. Ese é o que eu penso. Vale. Veo aquí una mano levantada. Pone Secretaría de la Real Academia. Es que no
no identifico. Es eso que me parece, porque Ah, son es que no, Antonio no, Rigueiro. no, estaba muy lejos y no te identificaba, Antonio. ¿Qué No, hay? sabes o que pasa, Alicia, que é que non atopaba o enlace porque me chegou a bandeixa de outros correos. E entonces chamei a Nieves e reenvioumela o dela, e por eso estou a Vale, pero través como de secretaría. estabas muy alejado, no te identificaba ahora. Bueno, Antonio, cuando quieras. Sí, moi ben, moitas gracias. Mm, Entrei un pouquiño tarde pola razón que acabo de comentar, e entonces o mellor a pregunta que vou facer, pois xa comentaxe, entón, se é así, pois pido disculpas a todos. Eu quería me referir dentro da evolución demográfica, a situación no rural galego, non? Eh, recesión demográfica galopante, envellecemento da poboación, e entón, se iso lle ves algunha solución ou como se podía solucionar, non? Porque a nivel pois de gobernos, pois falase sempre moito, non, dese problema, a nivel dentro de Galicia, de outras rexións de España, da Unión Europea, pero non se atina, non, con poñer en marcha programas que realmente sexan efectivos, non, para correxer esa situación. É un pouco enlazado con eso, tamén quería referirme, inda que o meu afillado na academia, pois non quere falar do tema, eu si quería referirme ao cambio climático, non? No senso de si se cumpren as proxeccións, non? As previsións que hai, non? Que eu leí un artigo non hai moito tempo que decía que dentro no a partir dos anos 70, 80, non? Deste século que estamos vivindo, por exemplo, a cidade de Ourense tería un clima similar ao de Córdoba actual. Entón, pois cabería pensar en que pode haber unha migración, non? Do sur cara ao norte, non? E aí, ao mellor, pois ese problema que estamos sufrindo de recesión demográfica no rural podía axudar a palialo, non? Como ves? Non sei en que sentido dices tú axudar a paliar esa recesión Sí, demográfica. que viñen hai un eslogan da Xunta, hai dous que a mí me gustan moito, non? Un é o de Galicia verde e azul e outro é de Galicia refugio climático, non? Ese é un arma de doble filo, non? Porque se hai moita migración do sur cara ao norte escapando de temperaturas pois prácticamente pois case insoportables, pois pode ser positivo, de algún xeito, igual que falabas antes dos inmigrantes, non? Que poden ocupar postos de traballo para que a xente de aquí pois non quere, non? E que están vacantes, que hai problemas en determinados sectores para cubrir postos de traballo. Pero, por outra parte, tamén pode ser un perigo, non? Porque a mellor zonas costeiras das que todavía temos bastante ben conservadas, pois se convirtan en Benidorm, Torremolinos, non? E, bueno, o tema da migración climática estáse a dar aquí e estáse a dar noutras partes do mundo. O outro día, recollendo datos sobre o tema da poboación e as problemáticas, chegamos a unha aldea e en 12 veciños había 3 deles que un deles eran de Mallorca. Bueno, pois a típica familia que se forma en segunda familia, se quere marchar e atopa pois un refuxio en Galicia e ao mesmo tempo nun clima aceptable. Outros eran rumanos e outros era unha persoa que, bueno, que decidiu levar unha vida máis non ermitaña no sentido negativo, pero unha vida ao lonxe do mundanal ruído e refuxiarse ali ao sol. Non? Pero, inda que se está a dar a migración climática, esa migración non vai a influir no que é a gran tendencia que se está a dar de despoboación das zonas rurais en Galicia. Esa tendencia é moito máis voluminosa do que pode ser o número de persoas que veñen a esas zonas na búsqueda dun refuxio climático ou dun refuxio de outro tipo, de levar unha vida pois idílica do rural ou de un cambio na vida e que se va a unha zona lonxada. E, por tanto,
estas persoas que nos poden chegar por estes múltiples motivos, un deles é o climático, evidentemente, pero tamén están estes outros, non van a suplir esa despoboación que está tendo Galicia de moitas aldeas. Se miramos os datos das estadísticas, hai moitas aldeas que se están quedando, algunhas xa non viven, outras están se quedando sin nadie, totalmente baleiras. E iso non é que o cambio climático inflúa en que moitas persoas emigren hacia esas zonas, sino que vai a ter consecuencias para os temas climáticos e da natureza, o quedar esas zonas totalmente deshabitadas, porque toda esa ordenación do territorio que podemos facer sobre papel a nivel oficial non vai a ser capaz de darlle aquelo sentido que tiña no pasado e, por tanto, van a quedar expostas a grandes masas forestais que teñen unha probabilidade moi grande de sufrir catástrofes, verdad? E que vai a ser moi difícil poder porlle freno. Por tanto, as consecuencias poden ser múltiples, pero algunhas delas poden ser esas, sobre todo ti que traballas neste sector, non? Sí, sí. Moitas gracias. Non sei se contestei o tema das Sí. migracións climáticas. Sí, estás a ver algo de migracións e, como tú dicías, de suplir esa xente que se marcha. As climáticas, xunto con outras que ven dadas por outras circunstancias da vida moderna que xa apuntei, están a levar a certas persoas a vivir nese medio, pero para nada eso vai a suplir ese abandono global que está experimentando. E ves risco de que zonas de montaña ou de litoral, non, que poden ser atractivas para a xente que escapa de climas tórridos, non? Pois realmente se masifiquen, non? E entonces que haxa algún tipo de problemas, non? Como hai noutras zonas de España nese sentido de masificación, non? Nas zonas do rural, do litoral, é máis probable, moitas delas. De feito, moitas delas están moi masificadas e estánse a experimentar xa certos procesos de xentrificación e que hai persoas que están a protestar xa, pois podemos coller desde un extremo a outro de Galicia, desde Ribadeo hasta o sur, e ver moitas zonas que están afectadas por un problema de vivenda, por un problema de ocupación do espacio, pero nas zonas do interior vexo máis difícil. Vale. Moi ben, pois moitas gracias. Muchas gracias. Antes de pasarle el turno, la pregunta a Senén, que tiene levantada la mano, voy a leerte una pregunta, Antón, de un asistente no panelista. Juan Carlos Gundín comenta, quiere saber tu opinión acerca do éxodo de talento investigador que tamén é recoñecido fora das nosas fronteiras. E, por outra banda, que opinas sobre a realidade socioeconómica, si a realidade socioeconómica demandaría unha comarcalización do territorio que evitara fundamentalmente o endebedamento que sofren gran parte de pequenos concellos do territorio. Bueno, son moitas cousas. Son dos preguntas. Uno é o éxodo do talento e o outro sobre a realidade, se a realidade socioeconómica demandaría unha comarcalización do territorio que evitara fundamentalmente o endebedamento que sofren gran parte de pequenos concellos. Son dúas, ainda que a última ten unha terceira, verdad? Escondida. Dar por evidencia algo. En respecto ao éxodo de talentos, claro, nós estamos a recibir persoas que veñen de fora, pero é algo curioso, porque ao mesmo tempo moitos xóvenes daqui de Galicia teñen que emigrar na búsqueda de uns postos de traballo fora de Galicia. E, curiosamente, o frente á emigración que se daba no pasado, que era unha emigración de persoas que, acórdome cando fui unha vez a Francia, primeira vez, e díceme un francés, díceme, Monsieur Sousa, que pasaba, que
a concepción que tiña dos galegos era que era unha xente que iba con un atillo atado cunha corda e chegaba ali pois sin saber ler nin escribir na búsqueda dun traballo, non? Ahora a situación é distinta. Moitas persoas de Galicia con unha elevada formación son os que teñen que emigrar porque non teñen aquí uns postos de traballo axeitados á súa formación que demanda, por tanto, unha serie de características distintas ás daqueles galegos, non? E iso estáse a dar en Galicia. Dende a Real Academia, o mesmo no pasado, propuxera, non sei se ti te lembras, tamén estaba daquele, e propuxera a Juan que sería necesario levar a cabo unha acción para ver esos talentos de Galicia que tiñamos fora e, de, por tanto, facer algo para dinamizar eso, ter unha relación. E, bueno, Juan dixérame que sí, pero despois incluso un día o sacáramos ali nunha xuntanza da Real Academia, pero logo o propio Senén dixera que ele estaría interesado en participar nese proceso. Pero logo, por o que sexa, a cantidad de cousas que se fan desde a Real Academia son tantas que non dá, non se poden facer máis e, por tanto, non se chegou a facer nada, pero sí sería un tema importante no que a propia Real Academia podía ter certa incidencia en controlarlo e mirar que se podía facer e que se podía levar a cabo. En todo caso, a mellor forma de solucionalo ao marxen desas accións que se poden facer, por exemplo, por a propia Real Academia, a mellor forma de facelo era que tuvésemos unha Galicia ben forte, moi importante, con moito dinamismo e que poidese absorber a toda esa poboación para darlle forzas e progresar ainda máis. Eso sería o ideal, pero, bueno, circunstancias son as circunstancias, non? E unha acción non quita a outra. Esa acción de un gran desenvolvemento que traigo outra vez esos talentos non quita que desde organizacións como as universidades e a propia Real Academia non levemos a cabo accións para estar en contacto con eles e ver como pode esa xente volver para aquí aínda que non teñamos esa Galicia que é o demás. Respecto a outro tema da comarcalización e de cortar co endeudamento ao prestar servicio de xeito conxunto, e dicía que había dúas cousas. Unha era o de ser partidarios desa comarcalización. Eu son partidario desa comarcalización. Penso que co proceso que estamos a vivir é moi difícil manter moitos concellos futuros, que temos moitos deles van a caer. E, evidentemente, que o prestarlle servicios coas comarcas e non cos concellos vai a ter a poboación uns servicios millores, inda que non estén tan preto da súa casa van a ser millores, e ao mesmo tempo van nos a salir máis baratos. E, por tanto, eu penso que sí, que vai a cortar co endeudamento que poden contraer determinadas administracións, inda que o endeudamento vai a seguir existindo. E é necesario por parte dunha institución coller débedas para prestar servicios e para darlle dinamismo, igual que por parte dunha familia, pero eso non quita de que a situación sería mellor tendo unhas comarcas máis amplas que collesen unha masa máis grande de poboación. Muchas gracias, Antón. Bueno, siguiendo el orden de cómo levantan la mano, para que no se enfaden, le toca ahora la pregunta a Senén. Senén, cuando quieras. Ben, pois, olle, Antón, escoitasme, sí. Sí, perfectamente, Senén. Pois, olle, moitas grazas, porque a verdade é que, home, non gusta moito escoitar verdades, non? Cando non son... Cando son duras, pero son verdades. Efectivamente, son datos incontestables. E, a ver, a mí me gustaría facer algunha consideración. En liña do que ti apuntas, non? Primeiro, a lingua. Claro, efectivamente, por fortuna, hoxe temos moitas tecnoloxías ao noso servizo, temos a posibilidade de aprender moitos idiomas, pero a galega é a lingua máis íntima que temos as galegas e os galegos, non? E perdela non, bueno, é perder un recurso, perder a nosa historia, perder unha parte importante da nosa cultura, e perder, ademais, algo que a min é o que me, visto desde un punto de vista pragmático,
é o que me importa, porque a mí me une moito o galego cando falo cas persoas, sobre todo en Galicia, claro, pero tamén cando falo en Portugal ou cando falo en Brasil e cando falo no mundo e me atopo galegas e galegas polo mundo, non? Me parece, por certo, que cando estamos fora, a xente que normalmente, que a diario non usa o galego, fora espontaneamente se esforza por usalo. Isto non o digo eu, que outro día estuve nunha reunión con xente nova que son investigadoras e investigadores polo mundo e forman colectivos de galegas e galegos donde están e din que de pronto todo o mundo fala galego. O sea, ao final é unha forma de unión e de afianzar e reforzar lazos que eu creo que é indispensable, non? Ou, desde logo, non debería de ser renunciable. É como eu non son crente, non? Pero que é católico, pois supoño que pode ter outras alternativas a esa religión católica, a religión católica sexta desaparece, pero entendo que non é simplemente ter unha fe á man, sino ter aquela coa que ti te sintes identificado, na que crees, na que te une pois con unha comunidade coa que compartes moitos aspectos e valores que son importantes na túa vida. Eu estou preocupado porque efectivamente que o rural se vaya deteriorando supón un deterioro de un patrimonio co que sempre nos identificamos, e non é unha cuestión sentimental de que de pronto pois son as terras, eses cachiños de pedazos de terras que cultivaron meus pais, meus avós, e os avós dos meus avós e así sucesivamente, porque esa parte, digamos, de sentimentos eu renuncio rapidamente a ela se os meus fillos teñen alternativas boas na súa terra, certo, para ser felices e progresar, non? Pero o problema é que é a parte que eu non vexo que teñamos moitas alternativas aquí. E fixadevos nos eslóganes que comentaba Antonio. Galicia verde e azul. Galicia refluxo climático. Se queredes invento eu algúns máis nesta liña. Galicia despensa do mundo. É dicir, que é o que estamos a vender? Que é o que lle vendemos ao mundo? Lle vendemos tecnoloxía, industria, ciencia, non sei, non. Vendemos algo do que estamos enormemente orgullosos, pero mal asunto si solo podemos vender isto, non? Mal asunto si solo podemos vender que, oye, si te queimas en Córdoba, sube para aquí que de momento podes pasar, pois, os veranos máis ou menos agradables. Mira, outro día decía alguén nunha... Vou ir rematando, pois me estou enrollando un pouco, pero outro día, nun evento con empresarios, alguén decía, no, é que temos que apostar polos teletraballadores que veñen de fora e se instalan en Galicia. E eu dixen, no, eso é turismo 2.0. Esa xente que sigue traballando para empresas de fora, que cotizan e pagan os seus impostos fora, que se benefician e crean riqueza fora, ao final ti aquí eres unha anécdota, eres unha persona que vive ben, vive barato, aluga, ou no mellor dos casos, ou mellor, pois compra unha casa e vai ao supermercado. Pois vaya riqueza esa, non? Eu quero que veñan emprendedoras e emprendedores e creen aquí empresas que se xean como canóns e que isto de traballo e de futuro para todos. Entón, a min esta parte me preocupa. Me preocupa e bueno, remato pedíndoche un imposible, Antón. E o imposible, que hai que facer? Que temos que facer? Bueno, Senén, como sempre, a túa conversa é moi productiva e trata temas moi importantes. O primeiro deles que tratache foi o da lingua e que ti utilizábalo pois cando querías abrazar algo bonito, non? Por dicirlo metafóricamente. Eu xa dixen iba a dar unhas pinceladas, non quería profundizar, pero se somos un pouco analíticos, a lingua ten dúas funcións, verdad? Ten unha instrumental e ten outra función expresiva. Entonces, o que tú comentabas era a importancia desa función expresiva da lingua, que sigue sentindo como algo moi propio, tan propio que só podes sentir se o faz en galego. Sería imposible sentilo noutra lingua, non?
E iso pásalle todavía a moita poboación que se sinta realmente galega. Ese algo tan propio, tan que temos os humanos. Eso só podemos sentir se o facemos en galego. E que pasa ca función expresiva? O tema do problema das linguas na actualidade non se limita só a Galicia e aos galegos. Tamén se limita, estáse a dar tamén noutros ámbitos. Por exemplo, o caso do castellano. O castellano, que nos parece que é a lingua que nos colonizou e que temos unha situación de diglosia que é complicada con ela, está a experimentar problemas de moitas persoas que para a súa función instrumental xa non empregan o castellano. Para a súa función instrumental empregan o inglés. E moitos pais que o que queren é fundamentalmente que os fillos aprendan inglés porque saben que aí poden despois ter acceso a un mercado de traballo moito máis amplo e entenderse en moitas máis partes do mundo. Pero o problema que se está presentando é que o castellano non solamente está tendo problemas de competencia lingüística para a función instrumental, senón que agora está tendo grandes problemas para a función expresiva. Os xóvenes, cando queren transmitir algo moi expresivo, xa non o dicen en galego, xa non o dicen en castellano, senón que están dicindo noutra lingua distinta. É dicir, que este proceso é un proceso de globalización que está levando a certo tipo de dificultades para moitas linguas. O galego ven de atrás e por outras cousas distintas, pero tamén está tendo problemas lingüísticos ou outras moitas linguas que no pasado foron linguas que colonizaban a nivel cultural, pero agora os xóvenes, por X circunstancias as que señan, están o deixando de utilizar tanto a nivel instrumental como a nivel expresivo. Isto respecto á lingua que tú falabas. Respecto ao outro que comentabas de esa xente que vai polo mundo que, bueno, pois cos novos sistemas de traballo que hai, vive donde lle coincide en cada momento sin saber nesta semana onde vai estar a semana seguinte. Bueno, falamos do teletraballo e tamén dos falsos autónomos. É un tema que eu non entrei, pero é un tema que aí no libro ese tamén está recollido no derradeiro capítulo. Os problemas que están acontecendo na actualidade co teletraballo e os falsos autónomos afectan os problemas das persoas cos seus propios traballos e a súa xustificación para ter un traballo no futuro remunerado que poidan exixir unhas determinadas condicións que foron no pasado e que a nivel sindical foi moi difícil acadar e se foron acadando dos dereitos dos traballadores, coa situación de teletraballo e dos falsos autónomos, eso acabouse. E está habendo moitos problemas e está tendo moitas dificultades os legisladores para legislar sobre estes temas. Pero, aparte dos problemas que poden ter eles a nivel personal, porque esa xente tamén ten problemas a nivel personal con ese tipo de traballos, está os problemas que ten a sociedade para controlalos, para cotizar e para planificarse. Estánse a dar, por tanto, unha situación laboral que non se pensaba que pasase fai uns anos, pero que na actualidade, con estes dous, podíamos dar outros conceptos, pero os fundamentales son estes dous, teletraballo e falsos autónomos. Estás a dar un proceso que é moi complicado e nin os sindicatos poden controlar. Fixos algunha normativa? Sí, pero canto se pode aplicar? Cantos atopan os inspectores de traballo? Cantas persoas atopan? Se miramos estadísticas de Galicia, unha miseria atopan cada ano cando sabemos que os hai a miles. E, por tanto, é un proceso complexo que permiten as novas tecnoloxías, pero que se aproveitan de elo as grandes multinacionais que xa fabrican postos de traballo non para producir cos sistemas clásicos e para ter os traballadores unhos dereitos que tiñan no pasado, senón que esas grandes multinacionais xa se
preocupan elas de crear uns postos de traballo adaptados a estas condicións para facer un negocio moito maior e non ter compromisos con ningún traballador, posto que é unha persoa que non pode reclamar nada porque nada ten a nivel legal. Esta é unha problemática moi grande na actualidade e na que os sindicatos están intentando, non somente me refiro aquí a Galicia, nin a España, nin a Europa, é un problema mundial. Están intentando por veto, pero resultalles imposible. Sindicatos, legisladores, inspectores, etcétera, é algo imposible e isto vai a conlevar que moitas zonas, como por exemplo Galicia, ao non ter este control por arriba que ten as multinacionais, non van a poder ter tampouco uns beneficios desos traballadores como tiñan no pasado. Bueno, seguimos con el debate. Le paso la palabra ahora a Miguel Ángel Ríos. Miguel Ángel, cuando quieras. No sé si... No tiene conectado el altavoz. Miguel Ángel, ¿tienes el altavoz apagado? A ver, ¿se me oye ahora? Ahora sí. Sí, Vale. sí, Miguel. Gracias. Antón, gracias por abordar un tema tan importante como este de Galicia no século XXI e no futuro. Dúas preguntas moi breves. Falaches da importancia do galego para meter a identidade de Galicia, en certo modo. Tamén do crecemento vegetativo negativo, é dicir, que nunha poboación envellecida morren as persoas das que nacen. Correcto. O eso está sendo un pouco compensado pola inmigración en certos aspectos. Neste sentido, quixera preguntarche que incidencia ten este recambio de poboación nativa por poboación inmigrante na identidade de Galicia de cara ao futuro, se esta tendencia sigue, continúa. Perdona, a outra pregunta, se me perdonas, así xa non interveño máis. A outra pregunta é, non falamos para nada da agricultura, si da pesca e de outros sectores. Que papel podría xogar a agricultura en Galicia para remediar algúns dos problemas que temos? Sí, bueno, respecto ao primeiro de como vai influir na identidade de Galicia no futuro esta chegada de población de outros países, verdad? É un tema que está sin estudiar. Non podo opinar que é un tema que está sin estudiar, pero, bueno, a min pareceme que o que se está dando é unha relación entre culturas que no pasado se consideraba que eran extrañas e ao mellor non moi ben vistas, e estamos abrindo brazos a eles e eles están sendo tan eficientes a nós que se está dando un cambio de concepción do que eran parte de outras, do que eran xente de outras partes do mundo e que van a ter un peso grande en Galicia. Hai determinados países nos que hai un número de persoas que ven para Galicia enorme, pero enorme. E movido por distintas causas, a veces por a situación económica, pero tamén por situacións políticas. Refírome, por exemplo, ao caso de Venezuela, por non por outros exemplos. E eso está conlevando unha visión distinta de unhas nacións sobre outras que é positivo nese sentido. Ese contacto cultural que se está a establecer é positivo. E eu penso que non van a ser esas persoas que veñen desos países as que van a incidir na pérdida do galego e da identidade cultural de Galicia. Ao contrario, posto que hai moitas destas persoas que ven de fora e, curiosamente, algúns deles hasta se esforzan por falar galego, non? É dicir, non van a exercer un proceso de colonización, como se considera que foi o castellano noutros momentos sobre Galicia e sobre outras partes do mundo, sino que se está vendo como un abrazo entre culturas. Esa é a miña visión. E respecto á incidencia que pode ter a agricultura,
estáse abandonando a agricultura de Galicia, desa Galicia que había, uns procesos torno aos anos 60, cos planes de estabilización e desenvolvemento, a agricultura e a gandería galega, nun primeiro momento, en certas zonas foi un abandono xa, pero noutras houve un proceso de desenvolvemento de tal forma que persoas que tiñan ao mellor 2 cabezas de ganado pasaron a ter 12 ou 15 cabezas de ganado. Eso implicaba un capitalismo, posto que mercaban un tractor, mercaban unha serie de produtos, etc., e unha dinámica capitalista no medio rural. Pero cando aquela poboación que estaba activa naquele momento determinado foi fallecendo, os seus fillos e novas xeracións non quixeron saber do rural, posto que o rural implicaba un estilo de vida. Por unha parte, a nivel clásico era considerado como negativo. Ahora xa non é considerado como negativo, pero ainda que non sea considerado como negativo, a calidade de vida que implica por ter pequenas explotacións non é do gusto das persoas xóvenes que queren outro estilo de vida, queren ter un posto de traballo para traballar unhas horas determinados días a semana e logo vivir a vida. O que se está a producir en algúns casos, por exemplo, no sector gandeiro, é a proliferación de certas granxas industriais que ten moitísimas cabezas de ganado. Falamos de algunhas explotacións que ten 800, 1000 cabezas de ganado. E, por tanto, xa son industrias lácteas. Industrias no que o sentido da función que ten que desempeñar é distinto, teñen empregados, saben que poden librar X días al menos cada fin de semana sí, fin de semana non, e é outra cousa distinta. Pero ese tipo de produción, que tamén é importante, non é capaz de frenar os cambios do rural galego e do despoboamento. Son como islas no medio deses, non son océanos, neste caso son desas montañas de Galicia ou desos territorios máis chan de Galicia, que teñen un modo de produción agrario e industrial, pero que para nada se parece, inda que o volumen de produción sea moi grande, sexa de leite ou de outros produtos, para nada se parece ao sistema de produción clásico que tiñamos, que era o que mantiña esa poboación e ese ordenación do territorio típico de Galicia que foi un pouco que se intentou manter un pouco coas concentracións parcelarias e coa dedicación de distintos tipos de solos a unhas funcións ou a outras, verdad? E que, dicías tú, e podería ser posible que Galicia no futuro mantuvese un sistema de agricultura distinto que mantuvese un pouco ese aspecto máis tradicional. Sí, está a pasar con certos sistemas de produción agraria, sobre todo de economía circular e a agricultura ecolóxica. Moitas persoas, podíamos cifralo, estamos falando do leite, pero do leite podemos falar de outro tipo de produtos da horta ou etc. Non? Entón, moitas persoas que non son capaces de competir nese mercado con esas grandes industrias da produción que dicíamos lácteas ou de outro tipo, que son moi difíciles de concluir, posto que xa son grandes empresas. Entonces, o que fan é ter unhas explotacións pequeno-medianas, pero están as orientando cara á calidade, e o ecolóxico está moi relacionado ca calidade, ainda que non son o mesmo, e están a ter unha produción importante. Pois, o mellor, no litro de leite, un incremento de uns céntimos supón duplicar para eles as ganancias, si venden unha leite ecolóxica, ou leite, outro tipo de produtos. E, por tanto, algo se está a facer e algo se está movendo, pero é difícil suplir esa gran perda de poboación e abandono do territorio que está a sofrer Galicia. Muchas gracias, Antón. Y un poco relacionado con esto que acabas de hablar,
te paso una pregunta de Juan Lema que no se puede conectar en directo porque está fuera, y entonces lo dejo aquí por escrito. Y dice, me gustaría preguntar sobre a enorme reticencia da sociedade galega ao desenvolvemento industrial. Es decir, non se ve a industria como un elemento de identidade galega, non galego, ou verdadeiramente galego. Parece que solo fora o rural e o pesqueiro cando solo con estas actividades rurales ou pesqueiras non se pode manter o desenvolvemento económico e social. Por unha parte, estou totalmente de acordo con Lema nesa última frase, de que na sociedade moderna o industrial é imprescindible e que non podemos encerrarnos nunha Galicia tradicional sin querer medrar. Temos que ter en conta o tradicional e recuperalo de xeito que non sexa funcional dentro deste mundo e, ao mesmo tempo, o industrial, evidentemente. Non falamos do industrial e é imprescindible. Ainda que eu, en algún momento, falei delo de forma abstrata e enmascarada sin querer tocar os temas abstratos e enmascarados que tamén a pregunta de Juan Lema esconde por atrás, que é o que nos está a pasar na actualidade con certos aspectos, dígase as pontes e se tiramos chimeneas ou o que facemos é patrimonio industrial para enseñar a turistas ou doutras zonas de si montamos fábricas de pasta de papel ou non as montamos e levamos esos beneficios para un sitio ou outro ou son as forzas que o promoven dunha zona ou doutra distinta. Son temas moi complicados, non sigo pondo exemplos enmascarados que a todos nos veñen á cabeza e que están por atrás e que eu toquei de forma así un tanto por arriba para non crear suspicacias e xa dixen que era necesario articular sistemas propiamente galegos desde aquí para que os beneficios que poidan ter redunden aquí e non só os aspectos negativos que poidan conlevar. Todo proceso ten uns prós e uns contras. E a industria, non somente a industria que fabrica bens tangibles materiales, sino que vivimos nunha sociedade posmoderna e, por tanto, hai unha industria que fabrica bens intangibles e que non se poden almacenar. Por exemplo, o ocio. A industria do ocio é importantísima para calquer parte do mundo e para Galicia, pero importantísima. As cifras que damos do que eso ten de riqueza en Galicia para o Producto Interior Bruto son moi inferiores se temos en conta todos os aspectos que hai que construir para levar a cabo esas funcións de ocio, turismo, etc. E, por tanto, ten aspectos positivos e negativos a industria, tanto a que produce bens materiales tangibles como a que produce intangibles, pero consumibles e con moito valor na sociedade actual onde a xente xa non pensa en atesorar, sino en disfrutar da vida, é o elemento fundamental. Por tanto, eu penso que non é que en Galicia vexan como negativo todo o que é industrial, sino que, ao millor, non se articula desde Galicia un proceso de produción industrial que sea considerado como propio dos galegos e que, se nos dá algúns aspectos negativos, os aspectos positivos para nós superan os negativos e, por tanto, é interesante que se desenvolvan esas industrias. E volvo a repetir, non só me refero, estou referindo ás industrias que producen bens materiais, senón tamén outro tipo de bens. Teñamos en conta que o turismo significou unha colonización do norte sobre o sur. As empresas do norte levaban os turistas ao sur e, ao mesmo tempo, as grandes beneficiarios dos resultados eran os propios países do norte, que logo traían outra vez para eles o que quedaba ali no sur, nos hoteles, en grandes complexos, etc. Por tanto, intentando dar resposta, non é que os galegos vexan só na industria os aspectos negativos. Pon o acento nos negativos, pero a industria tamén ten aspectos positivos e debemos de traballar para que aquelas industrias que se monten en Galicia podamos presentalas organizativamente como algo propio de Galicia que nos vai a traer moi grandes beneficios sin que quede
a máis mínima dúbida de que son procesos de colonización que se nos instalan desde fora aquí en Galicia para deixar os aspectos negativos aquí e levar os positivos para outro lado. Isto é, de xeito resumido, o que se está a transmitir detrás de esos procesos que se están a dar de protestas contra determinados tipos de industrias que se queren instalar en Galicia. Muy bien, muy políticamente correcto. Le doy la palabra ahora tienes de nuevo la mano levantada, creo. Juan Ramón Vidal, Romani. Sí. Hai tempo, a xente está cansada e quere... No, te paso a ti, si alguien quiere, y después paso un comentario de los asistentes no panelistas, como le llamo yo, que hay, y yo creo que ya vamos terminando, pero venga, adelante. Ben, eu quería só mencionar algo sobre ese tema que está a falar todo o mundo sobre o cambio climático. A xente non se decata de que o cambio climático, Galicia concretamente, xa o sufreu. Galicia ten perdido recentemente 45.000 kilómetros cuadrados de territorio. Aínda lle quedan por perder 3.000 kilómetros cuadrados de territorio. E gañou, por unha parte, pois 150 kilómetros que foron cando marcharon os glaciares. O problema que ten Galicia é unha mala distribución da poboación, que está neses 195 kilómetros cuadrados que ainda lle restan por perder. De maneira que, por moito que berremos e digamos, mirade o que vai pasar, se a xente sigue falando do cambio climático, o único que lle dá aos medios de opinión ou aos nosos dirixentes argumentos para facer as cousas que non teñen que facer, porque se sigue construindo onde non se tiña que construir. Agora temos unha crise moi grande no sector marisqueiro, pero hai que pensar que as rías hai 2000 anos non eran tales rías, eran ríos. De maneira que un terreo novo, recén conquistado polo mar, cando sube, témonos que adaptar a esas novas condicións, tendo en conta tamén que a rede fluvial está intervida por empresas hidroeléctricas que son multinacionais e que agora pronto van ser propiedade dos árabes, non? Nos estamos fornecendo, falando de industria, enerxía eléctrica para todo Dios e perdendo os nosos ríos que a su vez están descontrolando o que son as rías que a su vez están descontrolando o que é o sector marisqueiro, non? Quero decir con eso que cando se fala de cambio climático hai que poñer o aceno no que verdadeiramente está facendo o cambio climático en Galicia, que é moito máis grave do que a xente está a pensar, non? Falando de industrialización, de aquí a unha semana se vai inaugurar en Coruña a fábrica máis grande de cervexa, que é galega, de toda España. E despois vaise expandir ao Brasil. Tampouco está a situación tan negativa cando temos cervexa galega dominando o mercado. Isto é unha broma, vamos. Nada máis que era eso que quería decir. Bueno, Juan Ramón, é unha maravilla. Tú sabes que nos conocemos de fai moitos anos, que traballamos moito xuntos e que traballamos moito en cousas que conlevou unha gran inversión económica e que son moi rentables hoxe en día. Fixemos grandes proxectos conxuntamente no pasado, ¿no? E, por tanto, pois, conocémonos moi ben e sempre é un gusto falar contigo e ter esos coñecementos que ti tes con datos sobre moitos procesos, como son, neste caso, os problemas das costas galegas e o proceso histórico que experimentaron. Por tanto, agradecerche que os poñas en descoberto e, bueno, son datos importantes a ter en conta. Vale. Bien, bueno, pues ya para prácticamente, si no aparece
ningún comentario más. Te voy a pasar un comentario también de nuevo de Juan Carlos Gundín, que dice, te pide le gustaría que falaras brevemente de la casuística galega dos incendios forestais. Se refiere a los mayoritariamente a los intencionados. Si quieres hacer algún comentario. Sí, sí, bueno, remito a Juan Carlos, si quere, voulle recomendar un libro meu, isto non se debe de facer así nunha conferencia, pero para non estenderme ahora moito, si quere nos incendios forestais en Galicia, un libro en Xerais meu xa do ano 92, ten unha explicación dos motivos que están detrás de provocar incendios forestais, non? Entón, fixen un traballo que no primeiro momento dixen, bueno, pois vou coller unha serie de datos estadísticos de cada concello de Galicia. Daquela non existían todavía internet e non tiñamos datos que pudésemos baixar e había que picar dato a dato, ir ás fontes estadísticas, picar dato a dato, e eu esperaba atopar algunha relación entre o número e a importancia dos incendios forestais en determinadas zonas de Galicia, comparando coa estrutura socioeconómica, cunha serie de datos de estrutura socioeconómica que variaban nos distintos concellos. Bueno, pois despois de facer todo o traballo, de meter os datos socioeconómicos nun programa estadístico e de meter os incendios forestais e o volumen que tiñan esos incendios, resulta que non había ningún tipo de explicación que se pudese dar. Ali non había nada claro que se pudese sacar de conclusións da asociación entre a estrutura socioeconómica e os incendios en número e en volumen. Entonces, empecé a recorrer Galicia para ver que dicía a xente dos incendios forestais. E había zonas que chegabas e arderan completamente e non figuraban nos datos estadísticos dos incendios. Entonces preguntáballe, pero aquí dicían, no, é que aquí ardeu todo hasta que se apagou el solo, pero aquí non veu nadie. Non se deran datos desos incendios. Logo chegabas a outras zonas e explicaban os incendios, non querían falar e ao final explicaban o incendio. Estou falando de algún pueblo da costa moi significativo. E un que fora concellal non quería falar, pero ao final falou. E dixo, pero si era clarísimo. Si mentras había un incendio e ali se iba a Guardia Civil e obligaba ademais a ir ali, naquele entonces era obligatorio, a ir á poboación para combater o incendio, as descargas da droga pasaban tranquilamente por outro lado, sin nadie os vía. Como iban a verlo se todos estaban ali? Ibas a outros sitios e dicían, están locos, dicen que atoparon velas con un paracaídas. Dicía, pero a culpa botaban ya os avións que apagaban os incendios, Canadó, aqueles avións de auga, verdad? E logo descubriuse que efectivamente prendían o lume os propios que apagaban os incendios, pero tanto das grandes empresas que tiñan alquilados unha serie de maquinarias e, por tanto, era unha empresa que movía moito diñeiro, como de rapaces que lle pagaban por horas que iban a pagar e dicían, non, pero se veñen nunha festa, acaban os cartos, prenden o lume para que lle paguen outra vez para ir ao día seguinte. Isto, e así podía seguir pondo outras moitas casuísticas, verdad? Que quere dicir? Quere dicir o seguinte, a estrutura socioeconómica de Galicia sí que estaba por detrás da motivación dos incendios forestais. A primeira delas que mover os grandes incendios forestais de Galicia foi unha acción que levara a cabo Franco e que por unha parte podía verse como importante porque servira para repoboar grandes zonas do territorio galego que non tiñan arboreda e esos montes veciñais que logo deron lugar a moitos conflitos porque unhas eran de un orixen e outras eran de outro e, por tanto, unhas eran de orixen romano e outro germano e, por tanto, o poder que tiñan os veciños sobre unhas ou outras eran distintos e cando se fixo esa repoboación de Sermontes non se tuvo en conta isto e, por tanto, estableceu grandes conflitos entre os veciños, pero tamén conflitos co propio
goberno que a través dunha serie de comisións provinciais nas que estaban representados unha serie de organismos, pero non os propietarios, decidían sobre o que había que plantar ali e como había que utilizar eso, moitas veces sin deixarlle coller leña para quentarse, etcétera, etcétera, e logo vendían e a redistribución que se daba non era clara desos beneficios, posto que aos veciños quedaballe o que se consideraba, bueno, toda unha serie de problemáticas. Aí foi o inicio dos incendios forestais. As persoas, ao non estar de acordo con eso, empezaron a prenderlle lume ao monte. E os montes que empezaron a arder foron estes montes veciñais. Logo xa pasou aos montes privados. Pero non sigo explicando en detalle todo isto porque sería unha cuestión longa, porque foi cambiando esta motivación ao longo do tempo según foron cambiando as circunstancias socioeconómicas da estrutura social de Galicia, verdad? Pero sí hai aí unha, con isto que dicen que foron unhas pinceladas, xa se ve que hai unha relación importante que se pode establecer entre a xénese de esos incendios forestais e a realidade socioeconómica de Galicia e política. Bueno, muchas gracias, Antón, por todo el esfuerzo en preparar esta charla. Le doy las gracias a todos los participantes por vuestra interacción con Antón. Y nada, me despido de todos hasta el próximo martes de Academia, ya en septiembre, que espero que participéis también. Y bueno, me despido diciéndoos que no perdamos el humor y la retranca, que no se habló de eso. Y yo creo que se está perdiendo. Es en las nuevas generaciones, ¿eh? Yo creo que no entienden muchas cosas que les decimos. Sí. Alicia, eu quería agradecerche a ti a organización destes martes da Academia que son moi importantes e moi bonitos, verdad? A ti, a Real Academia, e, como non, agradecerlle aos asistentes, que vexo que foron moitos, pois que estuvesen aquí nunha tarde tan bonita escoitándome falar destes temas que, bueno, para os que amamos Galicia son moi importantes, pero que, sin dúbida algunha tarde como hoxe, pois son un esforzo, supón un esforzo estar aquí presente. Pues nada, pues muchas gracias a todos.